Claro, familias, lo que actualmente a crise se está golpeando máis duramente, tiveran por parte do Concello unha axuda, como podemos chamar, ou unha deducción no pago de impostos por os públicos e casas. No seu momento, en novembro de 2012, no pleno de novembro, esta moción conseguiu o apoio unánime de todos os grupos, pero resulta que despois dese pleno esa moción deu quedar esquecida na vez un cabizón, se pode decir desta maneira, porque non volvimos a saber nada, non figura ningún expediente en secretaría, non se metiu ningún informe dos procedimentos que hai que facer para levarla, para ponerla en práctica. A día de hoxe, calquer veciño de Moaña, se quere ir ao Concello a preguntar que ten que facer para ser beneficiario destas exencións, non hai ningún informe, porque ningún técnico municipal coñece o seu contido, nin por parte do grupo de goberno se intentou dar unha salida ou aplicar algún xeito. Por ese motivo, volvemos a traer a moción a pleno. Creo que xa todos coñecen o seu a que está orientada. Paso a lectura simplemente os acordos e espero que esta vez sí que se faga algún trámite para que se aplique, porque a situación cada vez é máis gravosa. Creo que para unha medida que sí que influye directamente nas familias de Moaña, máis saludo do Banco de Alimentos ou de outras cuestións que xa hai na prensa, que debería ser aplicada ou debería, pelo menos, facerse algún trámite ou algún intento de aplicación. Os acordos que falaban naquel momento era que o goberno local aplicara a exención do pago de impostos e tasas municipais a aquelas familias que con todos os seus membros en paro non perciben ningún tipo de prestación como medida paliativa para aliviar na medida do posible a súa situación. Ao mesmo tempo, no punto 2, acordaba instar ao goberno local a aplicación dunha deducción do 50% no pago de impostos e tasas municipais a aquelas familias cuxa renda total da unidade familiar dividido entre o número de membros da dita unidade é igual ou inferior ao 75% do salario mínimo interprofesional. O salario mínimo no 2012 era de 641,40 €. Estábamos falando de familias que ingresaran 471,05 €. O segundo punto era instar ao goberno local a posta en marcha dun plan de emprego local dirixido principalmente aos empregados. Ningún dos tres puntos do acordo se materializou en nada, ningún dos tres puntos se iniciou ningún trámite, ou por menos a nos non nos constan, e preguntando aos técnicos tampouco lles consta que se iniciara ningún tipo de trámite. Entón rogamos que, dada a situación económica que hai, creo que todos estamos preocupados, porque cada vez son máis as familias que teñen todos os membros en paro e que teñen dificultades para facer frente aos seus gastos diarios, unha medida que pode ser que pioneira e que pode paliar un pouco esta situación, consideramos que é de urxente aplicación e de urxencia que se fagan os trámites para poñela en marcha.